Sabes que ás veces os soños Out of the bearded barley nightly, beside the green, green grass, swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hair, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling, so kiss me. Kiss me down by the broken tree house. Swing me up on its hanging tire. Bring your flowered hat. We'll take the trail marked on your father's map. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me Alejandro! Molar un pouco, todos os días con mis madeira, sempre recollendo os balóns. Mira, estaba esta botella aquí. Parece que hai unha nota e tamén un mapa. Estaba te agardando. Mira, lé con atención. Estou agochado nos sonos dos nenos do teu colexio. Só voltarei se conseguir de soñar. Sabes, os nenos estánse esquecendo de soñar e eso me desgasta e me fai morrer. Os vosos soños son a miña gasolina. Verás, dentro da botella está un mapa que te conducirá a un libro segredo. É máxico, libro dos soños. Apura, non perdas máis tempo. Atopa o libro e escribe vosas ilusións, así e só así poderei voltar a gatito. Inés, que faz con esa botella aí? Non me digas que bebiches ti. Inés, acórdate que as botellas hai que tirarlas no colector verde. Mirad, rapaces, teño noticias de quen? De quen? De Agapito. ¡Agapito! ¡De Agapito! De Agapito, que nos atruso para que encontremos un libro que é de un libro máxico. Este mapa conducirá-nos asunto de él. Ese libro é de Agapito porque Elvis está dentro dos nosos sonos. Este é o mapa, temos que atopalo así, só así, porque senón non voltará. É así, só poderá voltar se conseguimos soñar. Queremos o resto e explicaremos o da nota. Veña, eu tamén.
encontraime cunha botella e tiña un mapa e tamén tiña unha nota. E a nota era de Agapito. ¡Agapito! ¡Agapito! Sí, pero hai un libro que está escondido, é un libro máxico, o libro dos sonos. Tens que decir que si atopamos o libro máxico, Agapito voltará. Sí, Marcos, sí. Pero antes hai que ver o mapa e atopalo. Entón hai que atopar o libro como sexa. Sí, temos que ir na súa procura. Pois veña, vamos na procura do mapa. Sí, vamos. ¡Llevamos un mapa, rapaces! ¡Sí, aquí está! ¡Es linternas! ¡Aquí están! ¡Alá imos! Ahí está, rapaz. ¡Ahí está! ¡Sabíalo, Ine! Las estrellas que bendigan este agua, que el mundo no te ciegue, que tu noche sea clara. Hoy verás. Ahora con eso vai estar máis contento. Objetivo e o conseguimos. O libro dos soños é genial. Que guai, agora hai que levarlo ao colegio. E agora todos poderán soñar. Gracias, Castelo. De haber encontrado o libro dos soños contigo. Tú tamén, de mi cielo, grande, azul y limpio. Rapaces, o plan é o seguinte. Hai que levar o libro dos soños ao colexio e que todos escriban nel. E o soño, o libro do libro, non se cumplirán.
E nós temos que escribir un soño a ver se se cumpre. Ojalá sexa así.